Esta mañá quedou inaugurado en Pontevedra, no Pazo da Cultura, a 14ª edición do Congreso de Ciencias do Deporte e da Saúde, un congreso multidisciplinar que abarca diferentes ámbitos. Desde el rendimiento deportivo, la parte de educación física, la parte de salud, primeros auxilios y un poco intentar tocar todas las ramas que incluyen al colectivo de gente del deporte, de la educación y de la formación. Un congreso destinado a todos aqueles profesionais ou estudantes interesados no mundo do deporte ou da saúde. Pues este tipo de congresos va muy dedicado a gente de este ambiente, pero ya pueden ser desde ya profesionales, formadores, a propios alumnos que estén en la facultad. Muchos de los participantes son alumnos. Nesta cita, que se desenvolverá en Pontevedra ata este sábado 5 de maio, participan arredor de 300 persoas. Un congreso que conta con diferentes tipos de ponencias. Por un lado están las conferencias plenarias, en donde se tratan todos los temas que te he comentado, tema de entrenamientos, fuerza, primeros auxilios, parte de educación, todos los temas que hemos ido comentando. Y por otra parte, tenemos también las conferencias talleres, que son un poco más prácticas, en grupos más reducidos, que también son destinadas a cada una de esas áreas temáticas más especializadas. Neste congreso tamén hai mesas redondas onde o público asistente pode participar realizando as preguntas que consideren oportunas. E un dos buques insignia deste congreso é, segundo a organización, os poñentes que forman parte del. Hoy comenzamos con grandes ponentes del nivel de Onofre Contreras, de María Luisa Zagalaz, Domingo Blázquez o Hernández Moreno. Mañana vendrán de universidades internacionales como la de Maringá, que viene Vanildo Rodríguez. El sábado viene también Beatriz Sánchez Córdoba de Cuba. Tenemos ponentes tanto nacionales como internacionales y obviamente ponentes de aquí como pueden ser Víctor Arufe, Maita Villeira o alguna persona de la Xunta como es Daniel Benavides. Un congreso que conta tamén cun apartado social e que realizarán dúas saídas. Unha tivo lugar nesta tarde coa visita aos asistentes á bodega de viño albariño Paco e Lola e outra terá lugar mañá cunha visita guiada polo casco histórico de Pontevedra.